15 días despois do apagamento, a Xunta aproba un plan para mellorar a capacidade de resposta ante unha situación así. Este plan conta con protocolos claros para educación, sanidade, residencias e empresas. Segundo eses protocolos, os centros educativos estarán abertos, aínda que non haxa clases, para facilitar a conciliación. No eido sanitario vanse a ampliar os xeradores nos centros de saúde e dotarán a ambulatorios e residencias de maiores de sistemas de comunicación que non dependan da liña eléctrica ou móvil. O presidente pide que o Goberno actúe nas materias da súa competencia. Hai que reforzar os operadores de telefonía para que centrales como 112 Galicia non dependan, como sucede agora mesmo, e iso non depende da nosa decisión exclusivamente, non dependan dun solo operador de telefonía móvil, porque se cae ese operador, se son máis, haberá máis posibilidades, cando menos, de seguir mantendo as comunicacións. A Xunta tamén fará protocolos con empresas eléctricas e de combustible para ter información fluída sobre a evolución dos apagamentos.